Non naceron aquí, pero elixiron Galicia como lugar de veraneo. Son moitas as caras famosas que presumen de galeguidade nas súas redes sociais e aproveitan calquera ocasión para berrar os 4 ventos o seu amor por esta terra. Son famosos, teñen o mundo enteiro rendidos aos pés, pero eles por quen suspiran é por Galicia. Cada vez son máis os que elixen esta terra como lugar de descanso e mesmo deciden mercar casa. Empezamos o verán coñecendo a noticia da mansión que Julio Iglesias mercou en Piñor e rematámolo sabendo que Richard Gere e a súa muller, a galega Alejandra Silva, van botar raíces en Oleiros. Namoran dunha galega e despois da terra. Así lle pasou tamén a José Fiennes. O paraíso do protagonista de Shakespeare in Love está en Pobra de Tribes. Quen ten refuxo en Galicia dende hai tempo é o arquitecto de Bechi Perfil. En Corrubedo construiu o seu fogar. Norman Reedus, coñecido mundialmente polo seu papel en The Walking Dead, aínda non ten casa en Galicia, pero xa manifestou públicamente que a Costa da Morte era o seu recuncho favorito. I love Spain. I especially like Galicia. That's my favorite area. That Costa da Muerta, that whole area. Quen tamén amosou o seu desexo de mercar casa en Galicia, en Muros, é o pianista londinense James Rhodes. Ali veranea e mesmo se atreve co galego. O galego é unha forma de conectar coas raíces dunha comunidade que amo. Martin Sheen aínda non se animou co galego, pero sí xa manifestou a fachenda que sente polas súas orixes. So I have very long old roots in your beautiful Galicia. Igual en breve nos dá tamén unha sorpresa e bota raíces en Parterrubias, aldea natal de seu pai en Salceda de Caselas.